Seguimos nesta mañá de mércores, esta fresquiña, fría, moi fría. Mañá de mércores este 28 de xaneiro en Radio Culleredo. Imos darlle un poquinho de calor con as voces dos nosos e das nosas tertulianas e tertulianos que veñen dende Apen e sempre que veñen, bueno, pois non sei se veñen andando, ás veces veñen no coche, a ver a días que veñen, non sei se veñen andando. Hoxe creo que non. Que tal? Moi bons días. Moi bons días, Fran. Se vestes, os trouxeron o chofer, non? Sí, porque vai moito frío, non? Bastante. Bueno, e iso o frío o levades ben ou non? Bueno, regular. Como unha cebolla. Regular, dicen. Bueno, quen o leva ben o do frío? Que levades mellor, o frío ou o calor? A ver. Eu o calor. Yo prefiero el frío porque el calor como lo soportas. Claro, que faz? E o frío aínda te pos un abrigo ou algo, non? Claro. E o calor, como non te metes nunha piscina helada... Sí, pero se traballas fora, o frío... Ven hoxe, ademais, ven hoxe unha... Diego, bueno, presento os nosos contertulianos, Diego, Lidia, Anabela, Carlos e Miguel, que o recuperamos, que estivo aí un poquinho pachuchiño, pero xa está ben. Que tal, Miguel? Moi bien, gracias. Bueno, ben recuperado, non? Sí, todo bien, gracias. Bueno, decía eu que, decía Diego, non? O tema de traballar aí fora, viña un artículo hoxe, me parece na Voz de Galicia, que fala da xente que traballa pois en feiróns, ou que traballa con venda ambulante, que traballa fora. Caramba, non estes días? Sí, bastante. ¿Sí? O de fruteros, en la lonxa, por aí. Claro. Xa non só polo frío, tamén pola choiva. A ver, que ti eso de estar fora tes experiencia, non? Sí ou non? Sí, porque traballo en limpeza viaria. Caramba. A que horario tes? De 8:30 a 12:30. Bueno, e ás veces se nota, non? Tes que ir moi abrigado, non? Como poido. Bueno, e que abriga máis? É certo, eso de ir con os guantes tan bonitos que agora que din que son térmicos, toda esta ropa térmica que hai agora, eso funciona de verdade, Diego, que ti eres un probador de test de calidade, non? Nada. No. Que funciona mellor para o frío? Poñerse un periódico, como decía o meu pai. Volverse con follas de periódico. Ponerte 4 capas ou 5, como unha cebolla. As capas da cebola, bueno, aparte do frío de hoxe, de que imos falar, compañeiras e compañeiros? Folga de autobuses. Amigo. Folga de autobuses, que me parece a mí que vai para longo, non? Para un buen rato, sí, bastante. Bueno, a ver, comentade que impresión vos causa todo isto. Unha folga, vamos a ver, vamos a plantexar. Nunha sociedade como esta, en española, na que hai liberdades, os traballadores e traballadoras teñen os seus dereitos. Logo hai a lei ten que poñer coto para que se respeten os servicios mínimos. E logo está a opinión da xente, non? Que dirá, pois eu non quero que fagan folga, e outros digan, non, teñen dereito a facela. Bueno, vos que pensades de todo isto? Bueno, pois eu creo que os traballadores fan esta folga por... Non estarás lendo a chuleta? Non, pola revisión salarial, pola conciliación, para ter unhas jornadas laborales máis levadeiras. O conflito dos autobuses tamén ven dado que o IPC teñeno o 1,2% desde o último convenio colectivo que foi fai 7 anos, e xa subiu o IPC, o teñen a 1,2%. Entonces esta xente quere negociar ca patronal, pero a patronal non está pola labor. Entonces... Eu acórdome que o ano pasado tamén houbera 2 semanas de folga, e ao final chegaran un acordo. Este ano, de momento, non chegaron un acordo, e todo parece indicar que a partir do 2 de febreiro haberá unha folga indefinida, tanto para transporte urbano como transporte escolar e de todo tipo. Sí. Como comentan os meus compañeiros, pois eu como usuario de autobuses todos os días, pois penso que toda folga ten unhas consecuencias para os usuarios, non? A min pareceme totalmente xusta as condicións que poñen os traballadores para
para seguir traballando con normalidade. Teñen unha serie de encontros coa patronal, nos que a patronal, pois, por decirlo de alguma maneira, non lles fai puñeteiro caso, non atenden a ninguna das súas reivindicacións, non? Como decía Anabela, pois teñen unha serie de reivindicacións e teñen unha serie de discrepancias que amañar de alguna maneira. Por de agora, as conversacións entre a patronal e entre os sindicatos non levan a ningún acordo. A folga está tendo as súas consecuencias. É un tema que, polo que parece, vai para largo. Pues lo que quería comentar es que en esta historia hay dos caras, la cara A y la cara B. La cara A es que la gente no puede ir al trabajo, no puede ir a las escuelas. Al médico. Se fastidia todo. Y la cara B es que esa gente, los buseros y eso, tienen que hacer lo que haga falta para que ellos salen ganando al final. Sí, porque tamén decían que había por parte dos piquetes que había querían ter un 60% de servicios mínimos. Ao final creo que hubo moitísimo menos servicios mínimos, non? Non houbo. Teñen que reivindicarse os piquetes, porque se non lle fan caso, se non hai servicios mínimos, se non hai nada, non lles fan caso a patronal. Entonces eu creo que lles teñen que meter un pouco de caña, aunque aos demais nos fastidien un pouco. Eu como obreira, se eu teño un traballo, eu sei que me están perjudicando, non? Ao mellor o non poder coller o autobús, pero tamén penso como obreira que se eu son traballadora, como eu como traballadora, penso que esas persoas necesitan tamén ter un salario digno, poder pagar as facturas, que teñan un salario xusto. Pero isto eu vexo como unha guerra de pobres, porque claro, a empresa patronal importalle pouco se o que reivindican os folguistas, porque a ver, non atenden a no tienen razones razones. de ningún tipo. No, y luego está el tema de... no me sale ahora. Quedéme en blanco, perdón. Bueno, Me gustaría estar dentro da túa cabeza para saber o que querías decir. Estaba a punto de decir, ao mellor estabas a falar un pouco de que planteaba un poquinho a Anabela, o tema de que ti falabas de guerra de pobres, non? É dicir, aquí hai uns damnificados que son os traballadores e traballadoras e outros damnificados que son os que utilizan o transporte porque ao mellor uns que non están feitos a usar o coche ou porque non teñen coche e teñen o transporte, neste caso o transporte en autocar, que eu non sabía que había tanta cultura, pero te das conta cando hai unha folga que había tanta cultura do transporte público, non? Aquí na comarca, sí, Miguel. Yo lo que quería comentar es que como hay que coger nuevas iniciativas, la gente a lo mejor tiene que coger taxis y cosas así, y ahora los taxistas se está pasando con los precios. Como hay mucha demanda, pues ellos suben los precios. Ao mellor tamén o que se tiña que facer é un pouco a cultura de ao mellor non existe na nosa comarca ou o que é o nivel estatal, o de facer un grupo de xente, por exemplo, entre varios, coller o taxi e pagalo entre varias persoas, ou facer un plan, coller entre todos o coche, entre varios, ir ao traballo, non sei, organizarse de alguna maneira que non lle poidera afectar aos traballadores que non teñen o autobús, e así que os traballadores dos autobuses poideran facer as folgas dunha maneira sin que lle afectaran tanto a outros traballadores. Yo, por ejemplo, vi que el 26, ayer,
No, ya no, el lunes, perdón. Que hubo una reunión, pero uno dijo que no hubo acuerdo. Y dijo uno, es 1 hora y media de que perdimos el tiempo. Y aparte, un dato que, por ejemplo, mi hermana, que vive en Boca Grande, tiene que ir al Piruleiro, como se llama el instituto ese, en 2 días se gasta casi 100 euros en taxis, si no hay autobuses. Claro, E que este conflito, esta folga, como todas as folgas, evidentemente teñen un custe social. É dicir, afectan a veciños que logo teñen que buscar outras alternativas. Falaba Anabela desa cultura que para Anabela falta, porque non había aquí, porque eu penso, de verdade que penso que, sinceramente, non hai esa cultura de utilizar tanto transporte público. Entón a xente, se lle fallaba o bus, pois colle o coche. Pero parece que hai moita xente que hoxe que non colle tanto o coche como antes. Entón, eso de os vehículos de transporte con condutor, os Uber, os Cabify, que agora hai máis, os taxis, non? Coller o taxi, ou mellor, ir en un coche particular pero varias persoas. Vos credes que aquí se pode impoñer esa cultura do transporte máis social, máis comunitario, ou que nos falta moito? Vos que pensades? Es que están subiendo mucho porque me acuerdo yo que cuando fui a recoger a mi abuela, que vive un poco lejos, un poco lejos, cerca de aquí del Burgo, pero en el aeropuerto de Alvedro, ya costaba llegar aquí al Temple como, o sea, el Temple 5 o 7 euros. Pero son taxi, dice. É moi pouco. O sea, moi caro, dicir. Eu que reivindicaría sería o que che dixe antes, Fran, xuntarse varias xente e pagar o taxi entre varios. Sería unha solución. Pero de todas maneiras, eu creo que unha folga, se non molesta, non vale para nada. Eu creo que tense que ver que non haya servicios mínimos nin nada, porque así os traballadores desa empresa van a conseguir algo ao paso do tempo. Si, tamén añadir que respecto ao que dixo Anabela, que ata agora había transporte escolar, a partir do 2 de febreiro, que é indefinida, o transporte escolar tamén se suspende, co cal únense todos os traballadores do gremio do transporte urbano, van facer máis forza, eu penso que van forzar a patronal a ceder de alguna maneira, porque senón non podes ter nin os traballadores sen poder ir ao seu traballo, nin os rapaces sen poder ir á escola. Ben, eu penso que, como decía Anabela, pois toda a folga ten as súas consecuencias inconvenientes para o sector que afecta, non? Eu vexome todos os días afectados e con este tempo de choiva, pois máis a ter que ir andando a Apen, por exemplo, todos os días, ir e volver, e que isto me produce uns inconvenientes. O caso é que tamén penso que na historia do sindicalismo, por exemplo, pois sempre as reivindicacións teñen unhas consecuencias para distintos sectores, non? E que a consecución de aumentos nos salarios, de dereitos laborais básicos que se buscaron que temos hoxe en día e que se buscaron durante moito tempo, pois son gracias a loitas deste tipo, que non surxen por unha casualidade que caia do ceo. Quería comentar también que yo soy un afortunado porque tengo un coche. Y bueno, tengo un coche, tengo suerte. Pero me di de cuenta que había muchísimo tráfico estos días. Mucho tráfico. Y además hay compañeros que no pueden venir a Apen por culpa de la huelga de autobuses. Y tienen que venir. Y le perjudica eso también. E eu digo, ahora que decides que é certo que pues, defender os dereitos dos traballadores pues, está por encima, porque son persoas que teñen familias, teñen necesidades, pero, como decías, pues, ti como usuario, Carlos, pues, ti notas, non? Cando te quedas sin transporte, os nenos dos colexios que poden agora, se o paro indefinido, pues pode haber un problema gordo. Onde está o límite? É dicir, eu son partidario de que os servicios mínimos ten que haberlos sempre. Falaba Anabela que o mellor, pues, máis idealista, non? Que
que ao mellor si non hai servicios mínimos, pero claro, estamos a falar dun tema sensible como o transporte. Eu lembro cando houve unha folga de controladores aéreos, por exemplo, hai unos anos en España, era un tema moi complicado, porque imagínate un aeroporto sin controladores, non? O que pode pasar. Todas as folgas teñen que ter un límite. Onde está ese límite? Os servicios mínimos... Claro, unha cousa é os servicios mínimos que pensará a empresa e outra cousa os servicios mínimos que queren marcar os traballadores. Os traballadores tirarán a que sexan pouquiños para presionar e a empresa, ou mellor tamén para presionar, dirá que teñen que ser case o 90%. Falabades antes dos 60%. A mí me parece moito para ser uns servicios mínimos, non? Onde credes que está o equilibrio? A patronal en uns servicios mínimos do 60%. E quen os marca? A patronal ou os debe marcar o Estado? Ti que pensas, Carlos? Eu, por exemplo, creo que temos unha tradición de falar e de chegar a acordos, o sea, polo que existen unha serie de medios, non? Que poden ser os sindicatos, a patronal, e que poden chegar a acordos incluso a ter unha serie de pautas que leven a poder levar adiante unha maneira de falar os problemas e resolver as posibles consecuencias que pode ter unha folga. O caso é que non se cumplen o conflicto, pois é de difícil solución. Como falaba a Anabela, pois todos necesitamos ser representados por unha serie de persoas, todos necesitamos uns beneficios de servicios que utilizamos diariamente. Eu quería añadir unha cousa que chamame a atención, non ten que ver moito co tema da folga, pero ten que ver co tema do transporte, que cando os buses van super cheos de xente, o sea, que a xente vai de pé, a patronal non quer pagar cartos, non quer pagar máis, pero debería poñer máis buses, porque hai que ter en conta que moitos deles, eu vou día a día no bus e case sempre van xente de pé, pero a rebosar. Sí. E eso non é nada seguro, porque pode haber un parón, un pequeno bache, e caese unha persona e romperse algo. Entón, eu con respecto a eso, quería añadir que a patronal, aparte de preocuparse de pagarlle de atender ben os seus empleados, tamén debía ter os medios adecuados para poder atender a toda a xente que usa o bus. Eu quería decir que os servicios mínimos son abusivos e que a folga si ten a ver, os huelguistas ten efecto para os huelguistas porque non cobran nada cada vez que están de folga. Para eles tamén é pérdida de salario, entonces tampouco fan as cosas por gusto, teñense que fastidiar. É duro tamén salir día a día á calle, ter que reivindicar e perder un día de salario. Eso tamén é o que se ten que dar conta a xente, non pensar que hoxe por mí, mañán por ti. Deberíase de mirar un pouquiño máis tamén por eles, non? Que tamén cando os necesitamos os temos aí, os servicios todos os días aí a súa hora, se non hai ningún tipo de... Bueno, o da hora ás veces non. Bueno, ahora que estamos a falar, falaba dos medios, falaba Diego, por exemplo, de que debería haber máis buses, hai que ter en conta. Eu fago de abogado do diaño, cuidado, vou facer de fiscal de malo. Bueno, todo iso custa cartos, e as empresas teñen que meter cartos. É dicir, ahora eu poño un bus máis e despois, se ese bus, se non me fai falta, un bus vai moi cheo, pero se teño que meter un bus máis nesa mesma liña, ao mellor só consigo que en ese segundo bus vayan 4 ou 5 persoas e non se me enche ese bus. É dicir, ás veces pero as empresas teñen que facer números tamén, non?
Sí, pero es creo- que, perdón, es que yo me acuerdo que cuando iba, no sé, al Marineda o Coruña, donde sea, iba como enlatada, muy ahí apretada y no puede ser así, porque si se te caes o qué, ¿quién te lo cubre? Aí ao mellor había que limitar por parte das administracións que non Es vaya que- xente de pé nos buses, por exemplo, ¿no? es que yo veo que la gente se está quejando y el busero dice que puede seguir pasando más gente y nosotros que no podíamos más apretarnos. Aí sí que descoñezo, non sei se existe unha norma que impida que vaya xente de pé. Eu entendo que sí, pero non o sei. Teñen unha normativa de, como decían os meus compañeiros, de xente que ten que ir sentada e que pode ir a capacidade total que ten un vehículo para levar a unha determinada cantidade de xente. Eu penso do que falábamos de, pois, reitero no que é un conflicto, é que a rentabilidade para unha empresa privada sempre é algo primordial, non? Eu sei que Diego ven todos os días desde Santa Cruz e que o bus pequeniño no que ven é como non é pequeno, é un bus grande. Eu quería... Agora sí, agora Eu- sí que é grande. Que Eu quería decir- Saberon que viña Diego e puxeronlle un bus máis grande. Pero os pequeniños nos que viñamos antes, que eu tamén viña de Santa Cruz, pois non enchean a capacidade do autobús, non? Como decías antes. E iso tamén hai que ter en conta, claro. Claro, hai que ter en conta porque son servicios que non son rentables e que teñen que ser avalados ou polo Estado, ou pola Xunta, ou por... Normalmente os concellos, aquí na comarca están pagando os concellos. Eu lembro, por exemplo, aquí en Culleredo, do que falo, non? Sei, para un poquinho do que teño coñecemento, para, por exemplo, dar servicio aos veciños da zona de Montegolf, da zona de Los Olivos, que, como sabedes, están moi anunciados, están na fronteira con Coruña, pero están moi desconectados. Entón, se chegou un acordo con os buses da Coruña, pero ese acordo ten que poñer cartos ao concello. Sí, ten que... A mellor pon a Xunta algo, pero os concellos poñen, E por eso non é tan fácil, non é tan fácil. Nadie le di que ese sea un problema sincero, pero... Perdón, quería decir unha cousa, que esta liña de autobuses Alsa é unha liña moi grande, é unha liña a estado estatal, non estamos falando de unha liña que sea estilo Cambre, Culleredo e zonas rurais. Te refires que a empresa ten, que a que concesionaria, te refires a Navela, imagino, Sí, exactamente. ten esta concesión da zona de Culleredo e Cambre, pero que é unha empresa máis grande, non? É un grupo. Exactamente, entonces eu creo que teñen máis recursos que se fora unha empresa como María Virginia, que traballa solo para aquí e xa está. Claro, o que quere dicir a miña compañeira Anabela é que antes as empresas eran máis familiares, estilo como Gil Sanz, o que fora Máis pequeniñas, con menos recursos, o claro, mellor, non? e agora son máis ben multinacionales, como Monbus, Alsa. Sí, porque Alsa, Calpita, así Casa Calpita foi estas empresas absorbida, pequenas foron compradas por Alsa. En Monbus. O sea que para vos a empresa podía poñer máis. Que vos parece a calidade do transporte aquí na comarca? Vos que sodes usuarios e usuarias, falaba antes Lidia, por exemplo, falaba do prezo, por exemplo, de ir en taxi, pero tamén o prezo de ir en bus. Que vos parece? A calidade que se dá do servicio vai acorde cos precios ou non? Pois, a mí, como usuario de autobús, por exemplo, o servicio que ofrecen normalmente pareceme un servicio moi bo. Penso que Santa Cruz o Burgo, neste caso, que é o bus que máis utilizo agora mesmo, é un servicio moi frecuente, moi cómodo e que asiste ás necesidades que ten a xente, non? Pero en canto horarios, frecuencias, Horarios servizo en e calidade, frecuencias sí, está ben. levanse adiante, son a non ser que surxa algún Bueno, hai veces que se atrasan ou tal. Pero moitos, son retrasos gordos No, ou son habituais? hai veces que tardan como 5 minutos en venir. A min o que me parece ben é que haxa, por exemplo, nos buses ahora, que antes non había, pois 4 asentos para xente pois embarazada, maiores, etcétera. Ainda que xa teño visto casos nos que neses sitios están sentados xente xoven, con móvil, andando, xente maior tendo que ir de pé. E penso que eso debía estar regulado, porque por algo están postos eses asentos.
o condutor con debía ter dereito a dicirles vos aquí non vos podedes sentar, que hai xente maior de pé, ten que sentarse. Bueno, de feito, eu penso, non sei como está a normativa, pero a min dame a impresión, polo pouco coñecemento que teño, que os condutores, non que digo que sexan autoridade nos autobuses, pero sí que teñen certa facultade para, nestes casos, intervir. Non o sei, senón, pois, chamar ao mellor a policía, que sería a policía local, neste tipo de comportamentos, de normas cívicas, porque isto é un tema de normas cívicas, e no que entendo aí tamén hai que educarnos aos nenos de pequenos para que respeten esos valores. Yo lo que quería comentar es otro asunto de transporte público. Yo estuve en el extranjero y allí el servicio de transporte es realmente una pasada, porque siempre está muy a la hora. Muchos sitios tienen hasta su propio carril, el autobús tiene su propio carretera. Y bueno, y es un bonito nivel de transporte público. E é moi interesante a opinión tú, a Miguel, como un coñecedor do transporte en outros lugares, non? Ti, en que nivel crees que estamos en Galicia, claro, neste caso? Aí estamos falando de que Miguel fala de Suiza. Es que él estaba en Suiza. Suiza non se pode comparar con España. Bueno, por iso digo, como vamos, Miguel? Ti como ves a España? Nos falta moito por chegar a niveis como, por exemplo, pois bastante, sí, la verdad es que sí, bastante. En que? Además, Allí, en calidad, en horarios, en todo, y son muy ecológicos porque son eléctricos. Por lo menos de donde yo vengo, el 80% eran eléctricos. A iso nos falta moito. E por que nos falta moito aquí? Quen ten a culpa desos? Os usuarios que ao mellor non exiximos máis, as empresas que non dan o callo, as administracións que non exixen e que non son máis severas, ou que non fomentan o mellor pois esas melloras e ese tipo de transporte nas empresas. Onde creedes, xa para rematar un pouco, por onde deben ir os tiros? Primeiro, en que se chega un acordo. Eu penso que primeiro tenían que ter cabida a administración pública, porque por algo temos o Ministerio de Transportes. Pero, claro, é difícil saber, porque o Ministerio de Transportes vai facer o que lle digan as grandes empresas, porque ao final é todo un oligopolio onde poucas empresas teñen o poder. Por eso estamos con este tipo de folgas, porque ao final o que ten o peso de aquí estou eu e mando é a patronal, e os buseros son simples números. Bueno, non nos queda tempo. Vos dou as grazas. Non é que Gracias arreglásemos o país, pero Gracias a ti, Fran. por lo menos puxemos o que nos afecta os de a pé, nunca mellor dito, non? Unha folga como esta, que o Gallán non chegue ao sangue e ao río, porque os prexudicados seríamos, pois eso, os de a pé, as persoas que mellor necesitan un transporte que non teñen ou non queren, pero sobre todo os que non teñen transporte privado, pois o van pasar moi mal, e os traballadores e traballadoras do transporte que tamén pois necesitan que se solucionen esas cuestións que para eles son vitais. Y tal, o hospital, o lo que sea. Sí, o tema non é fácil, ni é un tema serio, evidentemente. Bueno, gracias a Lidia, gracias a Anabela, gracias a Diego, gracias a Carlos, gracias a Miguel, que nos alegramos moito de que volvas e de que estés máis recuperado. Muchas gracias, muy amable. E lle damos as gracias a Chema, que sempre está aí caladiño, que é o que coordina todo isto, é o xefe de todo isto. Él siempre está aí al pie de cañón, no hay problema con él. Sí que está. Gracias, dentro de 15 días falamos, Vale. Hasta dentro de 15 días. E a ver se dentro de 15 días vides todos no bus. Un saludo, ata a semana que ven. Hasta luego, chao. Chao.